A Escola de Gaitas de Ortigueira está de aniversario, fai 50 anos. Para celebralo, intérpretes e mestres de distintas xeracións ensaian xuntos estes días. En xullo farán un repaso da súa traxectoria musical no Festival Internacional do Mundo Celta, que fundou a propia escola aló polo 1978. Xavier Garrote foi o fundador e primeiro director da Escola de Gaitas de Ortigueira, que está a piques de cumprir 50 anos de vida. Eu sabía tocar a gaita, por outra parte era mestre e, como diga de todo mestre, hai que enseñar o que un sabe. Eso é a idea fundamental, e enseñala nun sitio que era Ortigueira, con un asentamento musical importantísimo, pero con deficiencias no que era música tradicional, non? Que somos a banda de cana de Galiza de bandas de gaita, porque habría grupiños antes que tocaban para baile e conseguían a lo mejor 5 ou 6, 7 componentes, pero con intención de formación de banda de gaitas somos a primeira. Ao longo destas 5 décadas pasaron pola escola 4 directores, con eles formáronse centos de intérpretes de distintas xeracións. É o caso de María Fernández, unha das primeiras gaiteiras que tivo a escola, a mediados dos anos 70. Recordo que en aquela época as mulleres penso que non tocaban a gaita en xeral. O que pasa que entre que Xavier estaba aquí de profesor de música e apuntar os alumnas e algunhas apuntei meu por meu irmão, amigas miñas, e logo xa éramos un grupiño. Acórdome que o pasábamos moi ben e tiñamos moita afición por tocar. A escola foi ademais a impulsora do Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira, no que participa en todas as súas edicións. A Escola de Gaitas ten un vínculo moi especial co festival porque fomos os fundadores e, bueno, o festival tamén ten ese vínculo ca escola porque a día de hoxe seguimos dentro desa organización e, bueno, celebrando, obviamente, como ten que ser o aniversario dentro do festival. Os ensaios culminarán co día máis agardado. O 12 de xullo, a Escola de Gaitas desfilará no Festival de Ortigueira para celebrar o seu 50 aniversario. Pois a plataforma